Non hai micrófono por aí? Non funciona? Sí, boa tarde a todas e a todos. Sí. Ahora sí. Moitas gracias por asistir a este acto da Sociedade Cultural Medulio en este día de inverno, de primavera inverno. Temos a honra de ter con nos a Pilar García Negro, unha persoa que todos coñecedes polo seu compromiso con este país, catedrática da Universidade da Coruña, pero que, bueno, que ten un montón de méritos moi salientables e, sobre todo, de entrega a facer, a espallar a cultura e a identidade do noso país, a defensa dos máis desfavorecidos, que somos os galegos militantes e das mulleres tamén. Entón, pois, hoxe vai nos falar de algo que ela ten, que eu xa lle oí varias veces, que é unha das súas obsesións, que é o himno galego, letra de Eduardo Pondal, que moitas veces cantamos así dunha maneira bastante lasa. Xa nos deixo con Pilar, agradecéndolle moito que se desplazase a Ferrol nun día tan malo, pero que ela sempre está disposta para colaborar con Medulio e con calquera que a precise. Así que gracias, Pilar, por estar aquí e gracias a vos por asistir. Obrigada, Elia, por as túas palabras sempre tan afectuosas e tan generosas. A honra é miña por dúas razóns: por acompañar un acto ou intervir directamente nun acto organizado pola Sociedade Cultural Medulio de tan ampla e meritoria traxectoria na cidade de Ferrol e, en definitiva, de toda a Galiza. Mas, en segundo lugar, tamén porque a preparación, xa o vou dicer así, por un motivo egoísta ou oportunista pola miña parte, e é que a preparación desta exposición, que agora comeza, animoume a resgatar unha historia que ten a ver con a institución galega, que é o Parlamento, e a peripecia por tanto parlamentar que sofreu o himno galego e que vou relatar dentro desta miña exposición, e que mesmo deu para un pequeno libriño, un opúsculo sobre esta materia e tamén sobre a necesidade de restaurarmos a nosa historia e, en particular, a dun símbolo fundamental como é o himno, que este ano en que andamos cumpre 110, exactamente 110 anos desde a súa estrea na Habana, no Teatro Nacional da capital cubana, exactamente o 20 de decembro de 1907. Mas o himno galego comeza na súa historia anos atrás, de maneira que imos tratar de facer un percurso, unha viaxe polos fitos máis significativos deste símbolo maior da nosa historia.